Unha vez máis, xa van 11, Miguel Anxo Fernández Lores será o candidato do BNG á alcaldía de Pontevedra. É un compromiso que acollo con toda a responsabilidade, non? E tamén unha condición xa cumplida. Vos sempre me preguntades se me presento, digo que sí, pero falta unha condición fundamental que a militancia me elixa e neste caso foi así, non? Foi escollido por unanimidade e a aclamación da militancia nacionalista, convencidos de que a renovación da aposta do BNG por Fernández Lores é a mellor noticia para a cidade. Lores representa para o BNG o orgullo dun proxecto colectivo. Pontevedra é hoxe o mellor escaparate do que o nacionalismo galego é capaz de facer dende as institucións. Transformar a realidade para mellorar a vida das persoas. Pontevedra por todas será o lema da nova campaña. Segundo o xa candidato nacionalista ás eleccións municipais do 2027, o seu proxecto para a cidade aínda ten percorrido. E ese camiño cara ao futuro facémolo un paso adiante sempre, como fixemos durante os últimos 27 anos. Cando presentei a miña candidatura hai 4 anos, se vos acordades, dixen que o facía porque imaginaba, porque tiña na mente, na miña cabeza, un proxecto para 8 ou 10 anos. Pois ben, ese proxecto sigue en marcha. Acoller os premios Feroz e concertos e competicións deportivas internacionais, a renaturalización do río Gafos, o Parque da Parda ou proxectos pros barrios da cidade son algunhas das cuestións que destacou Fernández Lores da súa xestión nos últimos 4 anos. Creo que se sentaron as bases dese novo proxecto para 8 ou 10 anos, fíxose o traballo máis duro, máis complexo, máis complicado, máis escuro, e agora mismo estamos nun punto de partida en que o futuro nos permitirá recoller os froitos dese traballo. Aínda que non entrou en detalles sobre a lista que o acompañará para intentar revalidar a alcaldía que ostenta dende 1999, si agarda contar cos concelleiros máis veteranos, Raimundo González e César Mosquera. O meu desexo é que me acompañen, non? Porque, bueno, hai moito coñecemento sénior en todas estas persoas e eu creo que non sería bo nin para Pontevedra, nin para o BNG, desaproveitar ese coñecemento sério. Miguel Anxo Fernández Lores presentará a súa candidatura de xeito oficial ante a cidadanía o vindeiro 28 de maio. Será nun acto no auditorio de a Fundación a partir das 8:30 da tarde.